A carón do río Ferreira, nunha calorosa mañá de agosto, os veciños da parroquia do Val de Piñeira, na Fonsagrada, xuntáronse para lembrar os traballos da malla. Esta fin de semana celebrouse aquí a 8ª edición do festival Mallín Río. Merece a pena recordar un pouco que foi o noso pasado, o que fixeron os nosos avós, bisavós e incluso pais. Os preparativos comezaron ben de mañá. O Mallín Río é unha homenaxe a xentes do campo e a súa vida laboriosa. Aquí vemos apeiros de labranza e mesmo recuperamos nomes xa esquecidos. Donde se engancha o xugo por medio da dobla cachabella, que é isto, o xugo, a dobla e a chabela. Para que a malla sexa posible, hai que manter a punto máquinas como estas que xa son historia. A conservación, como verán, esta máquina que é de manivela, puso a madeira houve que facela toda nova. Sempre mantendo a estrutura da madeira vella, facendo o mesmo tipo de madeira, o mesmo tipo de alturas e todo, recuperando varías, todo o que se puido recuperar e o que non houve que facelo de novo. O traballo complétase coa limpeza do centeo e a construción do palleiro. Esta palla servirá para teitear. Nunha malla fan falta todas as mans, e nesta xuntáronse os veciños que seguen na parroquia e moitos que xa non viven en Piñeira. Estou axudando un pouquiño, a min gústame moito porque cando era joven, pois isto facío por obligación e agora pois fago por deporte, faime ilusión. Para compensar o traballo feito, nada mellor que un bo xantar. 12 cacholas, 9 lacós, non sei quantos kilos de garbanzos, 10 kilos de garbanzos e 25 de chorizos, non sei quantas patacas, chulas, ainda van facer, me parece. Hoxe, como onte, a malla de Piñeira foi unha festa.